hoy estamos aquí coa miña compañeira Neli e hoxe vamos a presentar a nosa radio chamada Robosón. Os nosos compañeiros Coral e Diego os van a falar de noticias ficticias. Aurora e Sara van falar de constructores de sentimentos. Bruno e Lucas van falar de surf. Patrick e Gerai van falar de a radio de Celeiro. Elena e Ana van falar da Nadal. Noa e Lía de piragüismo. Nicolás Fernández e Kevin de anime. Nicolás Escudeiro e Alison de videojuegos. Adiante, compañeiros e compañeiras. Ola, somos Diego e Coral e vamos a facer noticias ficticias de Viveiro. Onte, no Teatro Pastor Díaz, sucedeu unha cousa inesperada. Atracaron o teatro. Sucedeu ao acabar a obra de teatro do Circo de Celeiro. Estos marcharon e pola noite roubaron 5.000 lingotes de ouro. Ao amencer, a conserxe entrou na cámara forte para comprobar que todo estaba ben, pero Non había nada. A policía sospeitan dun caracol que atracou o domingo pasado en Madrid. ese caracol levaría 800 atracos nun ano. O ano pasado atrapárono e o caracol escapou da cárcere. Ao escapar, activouse o protocolo anticaracois. O protocolo anticaracois non funcionou moi ben con este caracol, porque é o máis escurridizo. Agora mesmo tamén hai outro sospeitoso, Bruno López Sierra. Bruno é o atracador de teatros máis grande do mundo. 5 días despois atraparon a Bruno e encarcelárono. E aquí acaba o informativo. Despedímonos. Adeus. Hoxe nós, Bruno e Lucas, vamos a falar do surf, un deporte moi interesante. O surf é un deporte acuático que se practica no mar. O que tens que facer é poñerte nunha tabla de pé, pero aínda que parezca moi fácil, é bastante complicado. En Viveiro, donde nós vivimos, hai unhas cantas praias cerca, donde se pode surfear, por exemplo, Abrela, San Román, Esteiro de Bares, Esteiro de Xove e moitas máis. Podes aprender a surfear en Viveiro, nunha escola chamada Viveiro Surf Escola, na que nós dous aprendimos a surfear. Os elementos que necesitas para surfear son o neopreno, a licra se vas cunha escola e unha tabla que, dependendo do nivel, pode ser de corchopán para os principiantes e de fibra para os máis avanzados. Esta foi toda a nosa explicación sobre o surf. Esperamos que vos gustara. Ata outra! Ola, bos días, somos Gerai e Patrick. Hoxe vamos a falar dos nenos de sexto curso de CEI de Celeiro. Pola mañá, os nenos tiveron unha charla Dada por Damián e Xeraro, que son unhas persoas que traballan na radio. explicaronlle primeiro de como ten que facer ao micro. Tiveron que facer unhas prácticas para vocalizar. Crees que aprenderon algo? Eu penso que aprenderon moito. Tamén estiveron moi atentos. E noutros vídeos de que o fixeron moi ben. Tiveron que facer un guión e contalo. Moitas gracias por escoitar. Hasta mañá. Ola, bons días, son Lía. Eu son a súa amiga Noa. Hoxe imos falarvos de piragüismo. O piragüismo é un deporte non moi común que se realiza na auga. O noso monitor é Rodrigo. Exactamente, Noa. Nós practicamos na ría, que está protexida polo vento e non hai moitas olas. A min gustame o piragüismo porque podemos ir todos xuntos falando e pasámolo moi ben. A nos apuntarnos os nosos pais antes non nos gustaba e agora estamos aficionados. Hai moitos tipos de piragua, por exemplo, o Zeus, piragüín, húngaro, polledo. No verán fomos a distintas competicións, Foz, Lugo, Ribadeo, Viveiro e San Ciprián.
Hai diferentes tipos de velocidades, R1, R2, técnica. Isto é o piragüismo, en Viveiro. Ata a próxima. Hola, bos días, somos Helena e Ana e imos falar sobre o Nadal. Son Helena e o Nadal é unha festa que se celebra en decembro polo nacemento do Neno Jesús. Os adornos son moi bonitos porque dan un ambiente navideño e por eso caracterízase. A mí, o que máis me gusta do Nadal son as xuntanzas familiares. A min gústame decorar a miña casa co árbol con bolas, lazos e serpentinas. Estou de acordo contigo. Na miña casa sempre facemos o lume. Pois eu na casa son de Venezuela e facemos por navidades moitas cosas e decoramos moito. E non vos dicían nada. Non, sempre os pedardos caían por a ventá e non facían dano a nadie. Con isto nos despedimos. Hasta a próxima. Hola, bons días a todos e a todas. Somos Kevin e Nicolás e hoxe imos falar do anime. Pero que é o anime, Nicolás? O anime é unha caricatura japonesa que normalmente dura moito máis que unha serie normal. É con moitas capítulos. Cales son os teus animes favoritos, Kevin? Os meus animes favoritos son Fairy Tail, Naruto e Os Sete Pecados Capitales. E os teus, Nico? Os meus son Dragon Ball, Naruto, My Hero Academia, Los Siete Pecados Capitales e Doctor Stone. Últimas noticias do anime. A cuarta temporada de Los Siete Pecados Capitales está cada vez máis cerca. E o autor de Naruto retírase temporalmente. E eso é todo por hoxe, amigos. Nos vemos moi pronto. Adeus. Ola, chámame Nicolás Escudeiro e ela é a miña compañeira Alison Alvarado. Hoxe vamos falar dos videoxogos. A min os videoxogos axudan a concentrarme, máis do normal. O Minecraft é un xogo que está formado por cubos. Te enseña como sobrevivir nomes de minerais e construir construcción. O Fortnite é un xogo no que 100 persoas caen e tens que encontrar armas, postes serie e pelexar. Tamén tens que esquivar paradas e cubrirte. Por certo, o primeiro xogo foi o Oxa, en 1951. Creouse en unha universidade. Tratábase de un 3 en raya. A min, cando me matan, enfádome moito, porque esforzome e sempre me acaban matando. Aquí acabamos con todo, esperamos que vos guste. Bos días, Mundo Cruel. Somos Sara e Aurora, e hoxe vamos facer un consultorio sentimental. se teñen algún problema sentimental, chamen ao 135 488 637 e daremos solución. Arriba, seguramente ese teu balón para sacar de ti que dentro está mellor. Xa temos a primeira chamada. Hola, boas tardes. Boas tardes, cal é o teu problema? Son alumno de aceite celeiro e gústame un rapaz da escola. Non me fai caso. Que fago? É da túa clase? Sí, El sabe que che gusta? non, Falas con el? sí. Pregúntalle o que sente por ti, e se non sente nada, deixao como amigo. Hasta aquí o programa de hoxe. Esperamos que vos gustase o noso consultorio. Deica a próxima. Bom día, xente de sexto curso. Sigue, tú mira para mí, sigue. Hoxe íbamos cantar un rap que inventamos eu e Ángel, o meu compañeiro. Estamos na escola, imos a cantar o mellor rap de Viveiro a nivel mundial. Estamos no CEI da Vila de Celeiro, na mellor escola do mundo inteiro. Aquí solo se canta en galego, porque os idiomas non os queremos. Hoxe
aquí imos humillar os mellores raperos do mundo mundial. Esta escola é genial, os profesores non van nada mal. Aos nosos compañeiros imos convidar a ver este rap en YouTube, en Twitch Prime. Ata aquí chegamos. Esperamos que os gustara moito e ata outra. E ata ahora. Muy bien.